En Ourense, os veciños da rúa Verea Bella din sentirse abandonados. Piden que se regule o aparcamento de vehículos e se acondicione a zona para solucionar os problemas de mobilidade. Reclaman, ademais, a renovación da rede de saneamento con máis de medio século de antigüidade e avarías continuas. Son as dificultades coas que se atopa Guillermo para acceder á súa vivenda e un dos máis de 100 veciños que viven na Verea Bella, a maior parte xente maior. Non lle dá a gana. Os coches aparcan, chegan aquí, ademais non lle digas, oye, que non se pode aparcar que... Nada, hasta nos poñen os coches nas escaleras para baixar para os fellós, chamamos a policía aquí e non ven nadie. Una vez los bomberos ya no podían pasar por ahí, para el pabellón de ahí, que había un incendio. Sencillamente esto está a tope de coches y cierran la calle y no coge un camión. El de la basura muchas veces nos ha tenido que dar la vuelta. Imagínate si pasa algo, hay un incendio así. Marcha atrás ten que sair o camión do lixo ante a imposibilidade de dar a volta. As fochancas e a caída dun muro complican aínda máis a mobilidade. El muro ese cayó y ya fue un coche abajo un día también. Pusimos esas cosas, esas tiras para que vea la gente que, claro, que no se acerquen ahí porque van al agujero. Estamos así, aquí, aniquilados e todo abandonados pola gracia de Dios. E hai que regular, poñen unhas señales, como aquí, onde estamos agora, aquí poñen unhas señales que isto é un camiño que non é para aparcar, que fixeron para nos poder pasar. A antigüidade da rede de saneamento e todos os problemas aos que se enfrontan o edificio de Julián xa sufriu varias inundacións nos baixos. En 4 meses pasoulle o veciño, e incluso saliu ao pasillo. E agora é un cheirume que non... Son moi vellas e se chove un pouco, non sei polo que é, pero o ano pasado 2 veces. Piden que se aproveiten as obras do Parque de Canedo para renovar as tubaxes. Sé que nos van a meter unas tuberías muy grandes para el desagüe de las piscinas. Entonces va por donde van nuestros desagües. Nosotros lo que le queríamos era que hicieran una renovación de los desagües que tienen más de 50 años de las viviendas y están dando muchos problemas. Actuacións imprescindibles din para a habitabilidade destes bloques de vivendas construídos hai máis de 50 anos.